A manifestación convocada en Compostela contra a reestruturación de Nova Galicia Banco foi masiva. Clodomiro Montero, secretario nacional de Ciga Banca, cualificou unha de histórica e agarda que provoque unha rectificación da empresa. Montero denuncia que a actitude da empresa foi en todo momento provocadora, co ánimo de xustificar unha ruptura por parte dos sindicatos para poder impor así un ERE que afectaría a 2.508 persoas. Só así se explica que na primeira xuntanza lles fixeran entrega de medio folio no que se recollía únicamente o número de persoas a despedir cada ano e na seguinte lles puxeran diante a documentación do plan de reestruturación, en inglés, durante pouco máis dunha hora, para posteriormente retirala e traer uns técnicos para que fixeran preguntas sobre un plan que non tiñan diante. O secretario nacional da Ciga Banca denuncia que a empresa deu por rematado, unilateralmente, o período previo de consultas e fixou para o vindeiro día 15 unha nova reunión para pôr en marcha definitivamente o ERE e comezar a despedir as 930 persoas previstas este ano. Ante esta situación, teñen convocadas numerosas movilizacións que comezan este mesmo luns cun peche de delegados e delegadas na sede de Nova Galicia na Coruña. O día seguinte concentraránse coincidindo coa negociación do ERE e o día 21 convocan un paro de 12:30 coincidindo coa recaudación do IBE. Xunto a isto, contemplan paros e folgas que se irán facendo públicas segundo vai evolucionando a situación e a propia negociación.